Son Brais Vicente Conde, son bicampeón de España e campeón do mundo Mister Universo de Men's Physique e son de Rianxo do Loureiro. E está prácticamente en punto de competición e tuvemos que cortarlo todo. Por suerte na casa teño material de entrenamiento e tal, sí que seguín entrenando, mantiña a dieta porque ao final ao cabo pues como que me debo as marcas que me están patrocinando para que eu compita, sabes? Pues mantiña a dieta, entrenaba igualmente, pero era moi complicado, sobre todo psicológicamente para min. Na casa non me atraía nada a facer as cousas, non é ningún segredo. Lógicamente volvín ilusionado no siguiente, pero creo que en ese momento de pandemia, de todo cerrado, todo, hubo cousas máis importantes que entrenar ou non. O meu maior soño é sin dúbida facerme IFBB profesional, conseguir a tarjeta que me clasifique para Las Vegas. O primeiro é setembro, o 5 de setembro temos unha competición en Vigo internacional. Para min, sempre digo, por encima de todo do que ganar ou deixar de ganar, vai ser o máis especial que fixe nunca porque vai vir a miña familia, van vir os meus amigos, o maior apoio vai poder vir miña abuela. Para mí iso é increíble, o sea, eu antes de cada competición sempre vou a visitala, sempre estou con ela. A primeira Copa de España que ganei, en 2018, día, incluso seino, o 7 de outubro foi. O primeiro que fixen baixar do escenario foi, estaba chorando, pero como non chorei nunca na miña vida, primeiro con miña nai, tuve que avisar ela, neno, estás clasificado para o Mundial, vas ir ca selección española ao Mundial. Ainda me derrumbei máis, estuve chorando media hora con ela. Fui correndo a chamar a miña abuela, porque miña abuela sabía todo o que sufría nesa preparación, que foi moi dura. Botámonos media hora, ela tirou co teléfono chorando, quedámonos chorando, pero de emoción, pero increíble. Ser moi disciplinado, pero máis que dieta, máis que entrenar, como di Chris Bumstead, un culturista canadiense, aquí solo gana quen controla as emocións hasta o final. O sea, a cabeza, se non controlas as emocións, non vas a evolucionar físicamente. De que parece increíble, se non estás 100% centrado nesa competición ou nesto, non vas a evolucionar. Bueno, este parece un deporte individual, donde solo se ve a mí no escenario e tal, pero ao final, detrás de esa foto e tal, hai moitísima xente detrás. Está Quique que me prepara e me pon todo prácticamente coméndome da man, sabes? Como todo en bandexa, moi fácil para que eu só teña que ver o papel, e facer isto outro e salir ao escenario. Tamén o meu fisioterapeutas, Manu Fernando, Marina Tirado, psicóloga, Xavier San Nicolás, que me gestiona booking, publicidade e tal, Martín Rodríguez, que me gestiona redes sociales, Toño, que me gestiona o tema de creación de contenido, por supuesto patrocinadores, Hypro, Noco, Metal Batalla, que tamén é de Rianxo, por último o Servicio de Deportes de Rianxo, que o culturismo é algo prácticamente que desconocido para moita xente. Desde o primeiro día sempre tuven o respeto, o seu apoio, e iso é ter en conta. Azul. Burgos. Alicante. Lobo de Wall Street. Sí, gusta moito un amigo meu de Burgos, Víctor Ruti, Viva la vida de Coldplay, sempre me gustou. Montaña. Vou dicir miña nai, porque como nos inculcou os valores a min e a meu irmán, miña nai. Yanime Buendía, los de Muay Thai. Un libro, Saber perder, de David Trueba. Fariña. Encanta comer pizza ou hamburguesa porque é o que como cando me dá permiso o preparador.